Centos de traballadores do sector do comercio da alimentación en toda a provincia da Coruña secundaron hoxe a xornada de paro convocada polos principais sindicatos. No foco das súas demandas a sinatura dun novo convenio colectivo que mellore as condicións laborais e salariais dos traballadores. Os motivos principales son salariais, de conciliación, tamén hai tendas que abren os domingos como en Noia, en Padrón, que non cobran ese día. É un día laborable para eles. Polo de agora, as posturas entre os sindicatos e a patronal do sector están bastante alonxadas. Si, xa levamos varias jornadas de folga, hubo mediación agora, pero nada, non se dá solucionado nada e, bueno, eles por un lado non queren arreglar e nós estáse mediando, pero non chegamos a acordo. Estamos con moita forza para seguir adiante. Pero os traballadores mantéñense firmes nas súas reivindicacións e a práctica totalidade deles secundou a folga na xornada de hoxe. Pois no noso súper só están traballando dos veteranos 7 ou así, despois de xente de contratos de verán que non a secundaron, claro, a ver, ao mellor levan 15 días traballando, tamén teñen medo a un despido ou o que sea. Cada vez estamos con máis forza, os clientes tamén están con máis forza, apoiándonos, dicíndonos moitos que hasta que vos arreglen non vimos comprar, e é verdad, porque estás traballando e xa non os ves polo súper, e apoiándonos a día de hoxe, marchando, incluso turistas que están chegando hoxe e marchan. Moi agradecida cos clientes. En Ribeira, ademais das concentracións ás portas dos principais supermercados, celebrouse tamén unha mobilización polas rúas da cidade, que serviu para darlles visibilidade ás súas reivindicacións.